Convocamos este encontro cos medios para dar conta da constitución da Comisión Xestora do PSdeG-PSOE, Comisión Xestora que, como ben saben, é nomeada polo órgano superior, en este caso pola Comisión Executiva Federal. A secretaria de Organización, Leire Pajín, lles comentará despois a constitución desta gestora. Eu decir dúas ou tres cousas que son os traballos fundamentais que ten esta gestora e o camiño que vai a percorrer de cara ao Congreso Extraordinario. En primeiro lugar, creo que hai que valorar moi positivamente a rápida resposta do Partido Socialista diante dunha situación adversa, dun resultado electoral adverso, pero que en calquer caso creo que demostra que este partido é un partido con rapidez, con reflexos, áxil, que é capaz de, en un plazo de 24 horas prácticamente encarar e poñer a andar a maquinaria do partido sin solución de continuidade, polo tanto, con capacidade, con potencia e con forza. Este é un partido, o Partido Socialista, que acaba de ter un resultado electoral adverso, pero que é un partido forte en Galicia, un partido con unha enorme presencia institucional. Hai que recordar que gobernamos en máis de 100 concellos en Galicia, en dúas diputacións, que temos centos e máis de un milleiro de concelleiros, que goberna na administración e no goberno do Estado, polo tanto que é un partido forte, ben asentado institucionalmente e moi ben asentado orgánicamente no país. Nos últimos anos este partido constituiu prácticamente todas as súas agrupacións, temos as órganos políticos en todos os concellos, polo tanto é un partido forte e capaz. Este partido é un partido que se plantexa a partir do resultado do día 1 de marzo, es comenzar unha nova etapa, unha etapa na que esta xestora ten a obriga de xestionar o partido durante este período e ten a obriga de levar este partido a un congreso. Un congreso no que buscaremos unha dirección política para este partido que construya un modelo mayoritario para este país para dentro de 4 anos. Esa dirección política forte, respaldada polo partido nese congreso, plantexará e traballará durante 4 anos para ofertar aos galegos unha maioría política para gobernar este país. Creemos que Galicia merece e o Partido Socialista merece unha nova oportunidade para demostrar que as súas políticas son eficaces para resolver os problemas dos cidadáns. E nese traballo se vai a empeñar a dirección política durante os próximos 4 anos, a nova dirección do partido, na búsqueda da construcción dese proxecto mayoritario para o noso país. A dirección actual do partido, a xestora, se encargará de facer este traballo de aquí ao Congreso. Teño que dicir que a xestora deste partido non ten ningún candidato. Ni hai ningún candidato deste partido que non sexa o candidato que elixan as bases deste partido. Non hai ningún candidato para a Secretaría Xeral deste partido que non sexa elexido e refrendado e consensuado polas organizacións locais, polas bases, pola militancia deste partido. Hai nomes que están enriba da mesa sobre valiosísimos compañeiros que poden desempeñar ese traballo. E eu creo que esos nomes son magníficos representantes deste partido e que poden desenvolver moi ben esa función. Pero en calquer caso, esta dirección, esta gestora, abre a partir de hoxe un proceso de diálogo co partido que se concretará na semana que vén, no que escoitaremos as posicións do Partido Socialista sobre como se debe de configurar a próxima dirección. E unha vez escoitado o partido, esta xestora, esta dirección actual provisional do partido, fará a proposta para que no Congreso se constituya a nova dirección. Polo tanto, serán as bases deste partido as que determinarán como se constituye esa dirección. Creo, coñezo ben este partido, creo que esas bases coincidirán seguramente con algunhas das posicións que se teñen manifestado a través dos medios de comunicación nos últimos días, pero non serán outros que as bases deste partido os que decidan como se configurará a próxima dirección. E este é o traballo que imos a desenvolver. durante este período. Hai que encarar tamén o proceso de eleccións europeas, xa nos apremiaba, lóxicamente, como ten que facer a secretaria de organización do partido, que estará a cabalo entre esta dirección provisional e a dirección que se elixa nas datas que temos previstas, que son as do 14 deste mes para facer o Comité Nacional, que a súa vez convocará o Congreso, e a data do 25 de abril, a data bonita, para realizar o Congreso dos Socialistas Galegos. Por lo tanto, en un plazo moi curto de tempo, este partido terá unha nova dirección. En un plazo moi curto de tempo, este partido estará perfectamente preparado e disposto para encarar o traballo político que vaya consolidando, que siga consolidando a fortaleza do Partido Socialista en Galicia. Quero rematar reiterando que este traballo que estamos a facer, esta rapidez, esta potencia, estos reflexos que está amosando o Partido Socialista, teñen en boa parte, se poden producir polo feito de que o anterior secretario xeral e actual presidente da Xunta de Galicia en funcións, Emilio Pérez Touriño, nun xesto político moi concordante ca súa traxectoria política e coa súa forma de ver a política, rapidamente deu un paso para abrir a posibilidade de que o partido se reorganizara con rapidez, asumindo en primeira persoa responsabilidade electoral que nunca en primeira persoa, esa sempre é compartida. En calquer caso hai máis responsabilidade canto máis capacidade de decisión se ten, pero que é un xesto moi na línea do seu comportamento político e que ten posibilitado que inmediatamente o partido reagrupe as súas posicións e lance un mensaxe de futuro, de optimismo e de gañar o futuro, porque este partido é un partido que está para servir a Galicia e, polo tanto, non renunciamos a que ese futuro sexa un futuro donde recuperemos a capacidade de dirixir este país. E dito eso, e agradecéndolle moitísimo, moitísimo a Leire que nos acompañe hoxe aquí, que constituya esta gestora, pois lle cedo a palabra. Muchas gracias, Ricardo. Buenos días a todos y a todas. Efectivamente, acabamos de constituir formalmente la Comisión Gestora del Partido Socialista de Galicia, un acto que me corresponde por mis competencias como secretaria de organización y que pone de manifiesto el inicio de una nueva etapa política del Partido Socialista de Galicia. Lo hemos constituido desde la fortaleza de un partido, el Partido Socialista en esta tierra, que es un partido unido, movilizado y con gran futuro. Un partido que inicia hoy, como digo, un nuevo proceso político que nos va a permitir convocar, como recordaba ahora Ricardo, un comité nacional que será quien formalmente convoque de forma inmediata un congreso donde los socialistas gallegos, los delegados y de las delegadas de ese congreso elegirán la nueva dirección y el nuevo proyecto político que deseen para el futuro. Hablaba de fortaleza y de unidad. Fortaleza la de un partido que hace tan solo 18 meses recibió un apoyo mayoritario de los gallegos y gallegas y que hoy está representado de forma muy clara en una mayoría muy importante de instituciones en Galicia. El Partido Socialista en este momento gobierna España, con un compromiso, por cierto, de cara a Galicia sin precedentes, en materia de inversión, en materia de políticas sociales, porque cree en esta tierra y porque va a seguir creyendo en ella. Un partido que gobierna muchos municipios de esta maravillosa tierra. Tenemos más de 100 alcaldes y alcaldesas, más de 1.100 concejales en Galicia y además formamos parte del gobierno de dos diputaciones provinciales. Eso pone de manifiesto esa fortaleza institucional de un partido perfectamente arraigado en Galicia y sobre todo con vocación de seguir prestando servicio y desarrollando políticas públicas para mejorar la calidad de vida de los ciudadanos de Galicia. Pero además yo quiero recordar que si nuestras expectativas y nuestros cálculos se confirman una vez se haya recontado el lunes el voto en el exterior, el Partido Socialista habría obtenido exactamente los mismos escaños que hace 4 años, lo que pone de manifiesto también su fortaleza en el Parlamento de Galicia, lo que le va a permitir, sin lugar a dudas, hacer una oposición responsable, pero también una oposición exigente desde el punto de vista del proceso de modernización. y de derechos civiles y sociales que iniciamos hace 4 años y a los que no vamos a renunciar. Quiero en este punto subrayar especialmente la valoración que todo el Partido Socialista hace de la gestión de Emilio Pérez Touriño, tanto como secretario general del partido como presidente de la Xunta en estos 4 años. Creo que no hay ninguna sola duda en el Partido Socialista respecto a que la etapa dirigida por Emilio Pérez Touriño desde 1998 al frente del Partido Socialista ha sido la mejor etapa del socialismo gallego. Un partido unido, fortalecido, que ha ido ganando elecciones y que ha sido capaz de gobernar estos 4 años con una gestión que queremos subrayar como una excelente gestión. Una gestión que ha sido capaz de colocar centros de día donde no existía ni uno solo, que ha sido capaz de apostar por la educación pública, por sanidad pública, por el proyecto político que los socialistas defendemos. Por tanto, quiero hoy especialmente dejar muy claro y subrayar la valoración que desde el Partido Socialista hacemos tanto de la gestión en el gobierno de Emilio Pérez Touriño como de su gestión al frente del Partido Socialista. Como muy bien decía Ricardo, Emilio Pérez Touriño decidió dar un paso hacia atrás el lunes y abrir una nueva etapa política en el socialismo gallego. En este momento los socialistas gallegos dan un paso hacia adelante y abren un nuevo periodo político dispuestos a cumplir con ese casi medio millón de gallegos y gallegas que han confiado en nosotros, dispuestos como siempre a dejarnos la piel por esta tierra, a seguir gobernando en aquellos sitios donde estamos gobernando y, por supuesto, a hacer una oposición útil al servicio de los gallegos y gallegas con el objetivo de ganar las elecciones dentro de 4 años. Como digo, un nuevo tiempo político en el que, sin lugar a dudas, el partido está preparado para asumirlo desde su forma de organizarse, con ilusión, con ganas y con garantías. Por tanto, desde este mismo momento es la dirección provisional que acabamos de constituir a quien le corresponde acompañar ese proceso corto de tiempo para que sean, como siempre se hace en el Partido Socialista, a diferencia, por cierto, de otros partidos, los delegados y las delegadas y los militantes de este partido, de esta federación, quienes elijan el futuro proyecto político y los futuros dirigentes políticos del Partido Socialista de Galicia. Desde luego, apoyo de la Comisión Ejecutiva Federal a todos sus niveles, no les va a faltar. Complicidad en la nueva etapa no les va a faltar, porque creemos en Galicia y porque, por supuesto, creemos en el Partido Socialista de Galicia.